Estamos en un intre de urxencia e un intre fundamental para a loita contra o cambio climático. O carbón é o combustible fósil que máis CO2, que máis emisións de gases con efecto invernadoiro provoca. Esta plataforma o que pretende é pular pola fin do carbón e por un peche planificado das térmicas a nivel europeo, especialmente das nosas, de Meirama e As Pontes, e tamén queremos unirnos ás movilizacións globais que vai haber na semana vindeira, que é a semana pre-COP. A principios de decembro é a COP24, que é a Convención de Nacións Unidas sobre o Cambio Climático, vai a ser en Katowice, en Polonia, e a semana previa hai movilizacións en toda Europa. En Galiza tamén vamos a facer a nosa, que vai a ser o 1 de decembro, ás 11:30 da mañán vamos a facer unha concentración nas Pontes, fronte á térmica das Pontes, e pedir, por suposto, un peche planificado que dea unha transición xusta e que dea unha solución ás traballadoras e traballadores que van a quedar sin traballo